aquí estaba vostede na pancarta. En contra do galego. Sabe como se chaman agora os seus compis de pancarta? Hablemos español. Caretas fora, señor Rueda. Leva vostede 17 anos traballando en contra do galego. E venos aquí a falar de imposición. Onde está o 50% de galego na escola? Onde está o 50% de galego nos medios de comunicación? Onde está o 50% de galego na xustiza? Onde está o 50% de galego na sanidade? Sen igualdade non hai liberdade. E iso é o que lle quere vostede roubar ás xeracións máis novas. A liberdade para poder vivir en galego en Galiza. Queremos facerlle 3 propostas. Triplique os fondos de apoio á nosa lingua. Derrogre o decreto da vergoña e cumpra o Plan Xeral de Normalización Lingüística. A cidadanía deste país estálle pedindo que cambie o chip, que saia de detrás da pancarta en contra do galego e que poña en marcha cambios, porque é evidente que a súa política non é normal.